Colaboran con este programa Cairo Milar Electrodomésticos Encambados. Somos especialistas, asesoramoste na túa mellor compra. Restaurante Pizzería Italia. Traemos un cachiño de Italia e o noso bo facer para ti. Visítanos en Cambados. Calzados Frojan. Necesitas unha maleta de cabina que se axuste ás medidas precisas? En Frojan axudámosche a atopar a máis adecuada para a túa próxima escapada. Orza Náutica, boutique especializada en moda náutica con calidade, durabilidade, elegancia e deseño. Orza Náutica, en Cambados e Vilagarcía. O Casal, especialidade en albariño, pulpo a plancha e vieira braseada. Albariño Casal, un dos mellores albariños dende 1974. Programa patrocinado por Área Comercial O Piñeiro. Navidades para recordar. Prepara tu hogar para estas Navidades decorándolo en Área Comercial O Piñeiro. Porque ellos se lo merecen todo. Llena tu casa y jardín de ilusión y felicidad con detalles únicos que sorprenderán a toda la familia. Área Comercial O Piñeiro. Decoración y regalos originales para vivir momentos inolvidables. Área Comercial O Piñeiro. Navidades para recordar. Boas noites a todos e benvidos a este programa especial de Noiteboa de Canal Rías Baixas. Dende aquí, dende a área comercial do Piñeiro, a miña compañeira Tania Beiras e máis un servidor lle daremos boa conta do que está a acontecer nas distintas comarcas do Salnés, de Barbanza e de Pontevedra. E todo isto farémolo a través das diferentes reportaxes e conexións que realizaremos ao longo desta noite. Ademais, Fernando, os nosos compañeros estiveron moi atarefados para amosarnos as diferentes actividades tan divertidas que se celebran este Nadal. Pois claro que sí, sin ir máis lonxe, Silvana da nosa delegación de Pontevedra estivo toda a semana de aquí para alá para ofrecernos as reportaxes que imos a ver a continuación. Creo que Silvana xa está preparada para entrar. Moi boas noites, Silvana. Contanos, como vai a cousa por Pontevedra? Que temas vamos a tratar esta noite? Que tal, Fernando, Tania? Moi boas noites a vos e boas noites a todos os telespectadores que dende xa están desfrutando deste especial de Nadal no canal Rías Baixas. Dende Pontevedra falaremos de numerosos asuntos. Arestora estou na Praza da Ferrería, pero estaremos en diferentes edificios da Boa Vila, como por exemplo na Deputación ou no Teatro Principal. Ali estiveron os máis pequenos do Colexio das Doroteas ofrecendo panxoliñas e villancicos para a presidenta da Deputación e tamén pro alcalde desta cidade. E ademais de todo isto, falaremos dunha das citas ineludibles en todo o calendario de papás e mamás nestes días de vacacións no Nadal. Falaremos dese Pontexogos, unha nova edición da que xa poden disfrutar dende a Praza de España. Todo isto moito máis neste programa especial. Eu continuo dando un paseo por esta bonita cidade, polas rúas de Pontevedra. Deixolles cos nosos compañeiros, con Fernando e con Tania, e vémonos de seguido noutro punto desta boa vila. Claro que sí, Silvana, seguro que son momentos únicos e inesquecibles dende Pontevedra. E para falarnos da comarca do Salnés, temos a Dani nun dos beléns mecánicos máis importantes de Galicia, no Belén de Valga. Creo que xa temos a Dani preparado por aí para entrar en directo, pero Dani, ese é un nacemento moi especial, non si? Que tal, compañeiros? Moi boas noites, moi bo Nadal e tamén moi bo Nadal para todos os espectadores que escolleron nesta noite de Noiteboa, Canal Rías Baixas para acompañar a súa cea. Nos hoxe estamos nin máis nin menos que nun dos beléns máis importantes da provincia de Pontevedra e tamén, por que non dicilo, de toda Galicia, nin máis nin menos que no Belén de Valga, onde como cada ano reciben a milleiros de persoas. Esta noite este Belén abriu para nós, para Canal Rías Baixas, e dentro dos minutiños imos ver, pois polo miúdo, todas as súas figuras, como por exemplo este que me acompaña aquí, nin máis nin menos que Donald Trump, que é unha das 4.000 figuras que compoñen este nacemento en movimento. Despois veremos como funciona por dentro este impresionante Belén de Valga. Bo Nadal para ti tamén, compañeiro, e xa nos contarás en que parte do nacemento está situado Donald Trump.
E tamén estivemos na comarca do Barbanza, donde a nosa compañeira Uxía estivo no concello de Boiro. Boas noites, Uxía, que tal por aí? Boas noites, Fernando, boas noites, Tania, e sobre todo moi boas noites aos nosos telespectadores que nos están a seguir dende as súas casas. De seguro que ven quentiños, nos aínda que pasando un pouquiño máis de frío, estamos encantados de acompañarlles neste programa especial de Noite Boa, no que lles daremos boa conta de todo o que acontece no Barbanza durante este Nadal. Así que xa saben, non marchen, queden con nós, porque isto non fixo máis que comezar. Moitas gracias, compañeiras. E como ben dicías, isto non fixo máis que comezar. Agora que xa nos coñecemos todos, póñanse cómodos e sexan benvidos. Como xa lles adiantamos ao comezo deste especial, estivemos visitando boa parte de Galicia para contarlle historias únicas que acontecen só nestas datas, no Nadal. Como é o caso, por exemplo, da aldea de Cardecide, no concello de Cuntis, onde hai que resaltar un pequeno detalle. Os veciños todos lévanse de maravilla. Entón, pois, eles alumean a aldea con miles de bombillas e así de paso compiten para ver quen pon a casa máis bonita. Pois ali estivo o noso compañeiro Dani para ver se é certo eso de que se levan tan ben os veciños. A ver, que é o camiño de Belén seguindo unha estrela e con tanta luz que hai aquí, perdínme, onde estamos? Estamos en Cardeciz, concello de Cuntis. E que é isto de tantas luces por aquí, isto que se entende? Bueno, a isto foi... Empezamos hai 5 anos, poñendo algúns, e despois empezou a animar a xente, e agora poñen todas as casas. E cantas casas sodes aquí en Cardecide? Somos 24 casas. E as 24 casas participan? As 24 participan. Moi Facemos unha festa para todos cando se inaugura. E ven xente de fora, Ven xente de fora, ven ven. xente de... E moitas visitas por a noite. O sea que ahora en Nadal temos turismo aquí en Cardecide. Sí, hai incluso. turismo en Cardeciz, sí. Esta casa que temos ás nosas costas foi a primeira que se alumeou aquí en Cardecida e agora 20 anos. Como foi iso de que se alumeara esta casa? Bueno, pois esta casa de Urbano, e daquela estaba en Suiza, foi o primeiro que truxe eses cordóns de LED. Antes aquí había só bombillas desas pequenas de toda a vida. El foi o primeiro, mira, esa casa ten sobre 20 metros de fachada e iso estaba todo iluminado. Ou seja, que el trouxe a tradición, digamos, dende E Suiza. nós fomos copiando pouco a pouco e agora hai 5 ou 7 anos, pois está todo unha lucería en todas as casas, vale? Bueno, e os veciños da zona, cando viron esta casa toda chea de iluminación, que opinaban? Que lles parecía Bueno, daquela? eso parecía o fuego de Santiago, da Candea do Apóstolo, isto igual. Manolo, contáronme que aquí en Cardecide ti, polo Nadal, és unha persoa moi importante porque ti te encargas un pouco de que todo isto, todos os días, vaya para diante, non? Como faz para que todas as noites, todas as casas se encendan? Contanos o teu segredo. Hombre, pois mira, eu son un relojero para poñer todo a punto. Esta é unha técnica que eu tamén estuve en Suiza, que trouxen de Suiza. Entonces isto empeza ás 6:30 da tarde hasta as 8 da mañán, todos os días. Nun intervalo de 30 segundos podíase facer todo, que empezara todo ao mesmo momento, pero hai un baixón de tensión e pódese queimar toda esta instalación. Entonces, cada 2 ou 3 segundos encendo unha casa, así todos os días, e teño que tal de retén as 24 horas do día, por se da noite, quero decir, por se hai algún fallo, pois hai que ir a atender se falla algunha lucería. Ou seja, que tipo do Nadal, case que nin durmes pendente desde que Cardecide Ou estea... chámame por teléfono, oye, vente aquí que isto fallou, e teñome que levantar e ir ali e solucionar o tema. Bueno, vemos que aquí as casas en Cardecide están todas elas fermosas, cheas de luz, cheas de cor, pero tedesme que contar unha cousa, Carmen, Moncha, dicídeme a verdade, hai competencia entre os veciños por poñer a casa máis bonita que o veciño do lado? Por suposto, pero ese é o bonito. O bonito de todo isto, ademais de ter a aldea preciosa, é a competencia, é a unión dos veciños e das veciñas desta aldea, e, por suposto, esa salsa que lle dá o de competir está moi ben, porque así cada ano poñemos máis. É de máis cores, a verdade é que é moi bonito, cada quen dalle o seu estilo, pero sí que hai competencia e piques, claro que sí, pero todo moi sano. A ver, Moncha, a casa de Carmen está moi bonita, pero ti dime a verdade, a túa está mellor. Home, por suposto. Se queredes por levo tabela, O sea, a que mellor a de todo. túa é a mellor da aldea ao E final, máis, ok? eu penso, creo que me están a copiar todos os anos, porque eu non son de aquí. Eu viñen para aquí fai 8 anos, non me vou, non me penso marchar de Cardecide.
pero, a ver, as cousas como son. O Eu sea, creo que que ti veñen un pouco- todos a espiarme, din, a ver que vai poñer Moncho, a ver Ti que vai un pouco poñer. aquí en Cardecide marcas tendencia e traes a moda, a última moda. Para nada. É mentira todo, é mentira. Que va, que va. Pero bueno, importante é participar co resto dos Sí, veciños, sí, eso é importantísimo. E además levarnos todos ben e a unión que hai. Eu esta unión veño de moitos sitios e non a vi nunca hasta ahora, A ver, Uxía, estáme contando os maiores que ti eres unha das poucas nenas que quedan aquí en Cardecide. Pero bueno, supoño que no cole, sendo de Cardecide, serás a envexa de todos os nenos porque no resto do concello non hai unha cousa tan bonita como aquí, non? Que che din os outros nenos? Hai rapaces que tamén queren vir a vivir aquí. Porque lles gusta o tema do alumeado de Nadal, non? Bueno, pois parece ser que está demostrado que Cardecide é a aldea máis fermosa durante o Nadal. O único que nos resta, Celso, é convidar a todos os espectadores que nos veñan visitar, ou? Eso, convidamos a todo o mundo que queira vir aquí a verlo a partir das 6:30 da tarde, todos os días, aquí, invitados que todos que queiran vir. Atacando tedes o alumeado acendido. Isto hasta o día 6, Ata o día ata que remate o Nadal. Hasta que remate o Nadal, despois de Reis. Pois entón queda todas as Rías Baixas e toda Galicia convidada a que veñan a Cardecide, non? Pois que veñan a Cardecide, que quedan Cuntis, Aí está, Cardecide, Concello de Cuntis. Concello de Cuntis, exactamente. ¡Viva Cardecide! ¡Viva Nadal! Oye, Fernando, pois sí que lle quedou bonita a aldea aos veciños de Cardecide, Moi bonita, a verdade. E ademais que era verdade eso de que se levaban ben. Tamén que estaban a comer xuntos, pois imagínate. Pois para o ano imos ti máis eu tamén, que nos inviten. A comer xuntos ou a Cardecide? Bueno, as dúas cousas. Bueno, vamos a dar paso a Silvana, que xa está aí pedíndonos paso dende Pontevedra para informarnos o que acontece na Boa Vila. Adiante, Silvana, contanos, que pasa por aí por Pontevedra? Que tal, Fernando? Que tal, Tania? Moi boa noite de novo a vos e tamén a todos os telespectadores que continúan connosco neste programa especial de Nadal. Eu estou noutro punto de Pontevedra, noutro punto desta boa vila. Estou nestes momentos na Praza de Curros Enríquez acompañada deste fermoso árbol de Nadal. En este programa especial, en este punto, tamén vamos a falar de outro dos puntos importantes do tecido comercial da nosa cidade. Para iso xa estamos na compañía de Miguel Lago. Ele o presidente do Centro Comercial Urbano Zona Monumental. Miguel, moi boa noite. Hola, buenas noches. Bueno, pois contanos un pouquiño de que xeito o comercio e a hostelería desfrutan do Nadal nunha cidade como Pontevedra, contanos. Bueno, no es disfrutar, porque el que trabaja no es el que disfruta, pero bueno, cuanto menos disfrute, mejor. Es decir, que cuanto las ventas le acompañen sería perfecto. Bueno, preguntarche, é o Nadal unha época importante para o ano en número de vendas, en número de consumicións, en número de ceas, e sabemos que sí, porque hai moitísimas, non? Pero como marcha o Nadal nunha cidade como Pontevedra, non? Onde o centro comercial, como ti dis, é urbano, está na propia cidade, non? A pé de rúa. Sí, bueno, si distinguimos dos cuestiones, una que es el comercio, pues siempre, las compras siempre son a última hora y no olvidemos que Papá Noel es importado, que nuestros son los Reyes Magos, pues bueno, pues hay una serie de regalos que se hacen antes de Papá Noel y otros en los Reyes Magos. En cuanto a la hostelería, tú lo has comentado, lleno total con las cenas de empresa. Unha cidade con moito ambiente, vemos moito ambiente polas rúas. E no Nadal parece que se multiplica, non? A xente ven a Pontevedra, ven polo alumeado, ven polo seu comercio. E quería preguntarche, Miguel, falábamos antes dese centro comercial a pé de rúa, de que xeito favorece para o comercio non ter un centro comercial, por así decilo, o uso como coñecemos, e ter, pois, os comercios paseando pola calle, ver os escaparates, de que xeito favorece e que significa para vos tamén como comerciantes poder estar e formar parte dunha cidade como é Pontevedra? Bueno, lo importante es que el centro comercial urbano, es decir, el centro de Pontevedra es fundamental, es un eje de atracción comercial que mucha gente viene a comprar, tanto de Pontevedra como de los alrededores, tanto a comprar como a disfrutar. Es decir, viene mucha gente, por eso se vendan tanta gente por Pontevedra. Algo que gusta moito, gusta tanto cos comerciantes como a xente, non? Porque a xente gusta, e como ti ben decías, Miguel, vir a Pontevedra a disfrutar das súas rúas, a disfrutar do seu modelo de cidade e a disfrutar do seu comercio a pé de rúa. Sí, lo acabas de comentar perfectamente. Es lo que se hace, disfruta. En estos momentos pues podemos estar viendo pues unos niños jugando con la pelota, y disfrutando de la zona, cosa que en otros centros históricos no ves a ningún niño jugando ni con la pelota. Aquí la gente pontevedresa disfruta de la zona monumental. Bueno, e con ese desfrute, falamos agora do desfrute a título persoal. Miguel Lago, como vai a pasar este Nadal? Ou que lle parecen estas datas para Miguel Lago? Como vives o Nadal? Con intensidade, con menos intensidade?
Bien, me encanta, bueno, me encantaba más de niño que de ahora, porque claro, lo que hemos comentado, pues en el comercio tienes el estrés de servir a todo el mundo, todo perfecto, que todo salga bien, y en cuanto a lo personal, pues bueno, con mi madre con 90 años, pues alrededor de ella y todos, pues es una maravilla. Bueno, pois moitísimas grazas por atendernos neste programa especial, Miguel, e moi bo Nadal en nome de todo o equipo do Canal Rías Baixas, un placer. Bueno, muchas gracias a vosotros y felicidades. Moitísimas grazas, Miguel. Chao. Bueno, Fer, Tania, sabedes que en Pontevedra hai moitas actividades, temos o comercio a pé de rúa e temos moito por realizar e por descubrir dende esta boa vila. Eu dende esta praza de Curros Enríquez xa me despido neste programa especial. Un biquiño moi grande para ambos os dous e un biquiño moi grande para todos os telespectadores deste programa. Moi bo Nadal. Pois con este modelo de cidade e centro comercial urbano deixamos a Silvana que vai a pasar a noite boa coa súa familia, así que bo Nadal para ti tamén. Bo Nadal, Silvana. Imos agora á comarca do Barbanza, donde o noso compañeiro Fran estivo visitando o Belén mecánico de Cespón, que con máis de 100 metros cadrados considérase un dos máis importantes de Galicia. Atopámonos no concello de Boiro para visitar un dos atractivos maiores nestas datas de Nadal aquí na comarca do Barbanza. Trátase do Belén mecánico de Cespón. É recoñecido ademais xa internacionalmente. Nós temos ganas de velo, así que imos a visitalo. Pois este nacemento tan de especial que está feito con moito cariño, é feito por xente daqui da parroquia. Ese é o máis especial que ten. Despois ten as cousas clásicas de todo o nacemento. Cantos metros cuadrados pois ten este Belén que estamos? Pois se podedes comprobar, aquí esta habitación deben ser como mínimo 30 metros cuadrados, ali uns 20 e tantos, vamos pasar a outra zona que serán outros 30, e despois a zona da entrada que vamos, serán 20 ou así. Agora que están tan de moda estes beléns mecanizados, que se empeza a ver por moitos lados, aquí en Cespón fostedes casi dos pioneiros, non? Podese decir. Fomos os pioneiros, a verdade é que fomos os pioneiros. O mellor de todo isto é que a xente que colabora facendo este nacemento, pois cada ano vai dicindo unha cousiña, e vamos añadindo unhas cousas, sacando outras que non nos parecen así de acordo co Belén, e aproveitamos, sí que aproveitamos todo é reciclado, motores, todo eso, porque está todo en movimiento, todo é reciclado. Bueno, pois atopámonos tamén con Santiago Sánchez, que é un dos veciños que axuda pois na elaboración deste Belén mecánico aquí en Cespón. Santiago, parece ser que este Belén que é coñecido pois case en todo o mundo, podese decir. Sí, bueno, principalmente por Galicia, que lo hemos feito de andar nos 20 anos. Sí. Supoño que será moi dificultoso, non? Todo o que hai que facer, porque está todo, non falta ningún mínimo. Dificultoso foi cando se ordenou todo baixo da casa. Eso foi dificultoso, porque aquí antiguamente era un lagar, ali na outra parte era a bodega, ali eran unhas cuadras, e iso foi dificultoso facelo. Entón, bueno, pasamos aquí un traballo terrible, pois facelo toda a base de ferro. E, bueno, uns cuantos amigos, fixemos todo o que é a base, despois o ingeniero é don Paco e os irmáns tamén viñeron a facer a instalación, que é unha base fundamental desto. E, bueno, todo o mundo colaborou. Sí, pero xa digo, un grupo de amigos daqui de Cespón, sí. O que gusta tamén nos veciños é que se coñeza, non? O Belén, pois, por moitas partes, tanto de Galicia como de fora. Para iso estamos aquí os domingos, todos os domingos ás tardes, hasta as 9 da noite, sí, hai veces que chega hasta a carretera. Moita xente, sí. Que está moi original, que está moi bonito, parece real, que hasta parece que está chovendo de verdad, aí detrás. A ver, que sí, que é moi bonito. Xa coñecía este Belén ou é a primeira vez? Non, é a primeira vez. Parecía que non había nada e ves aquí, parece isto unha mansión. Todo, é máis que ten moi bo aquel, porque entras por un lado, sales polo outro, moi bo recorrido tamén. Vimos de Noia, uns e outros de Ribeira. Que tal che está parecendo este Belén?
Moi ben, gustanos moito. E, bueno, gustame moito a representación dos oficios, artesáns e esas cousas. Se ve que aquí hai traballo detrás, non? Home, sí, moito traballo detrás, sí. Facer cada cousa. Xa simplemente as cousas de pedra que tallaron xa me deixaron un pouco flipada. Es la primera vez que vengo, es precioso, muy bien trabajado, me dejó sin palabras. Que merece a pena virlo. No, sí, hay que ir más a menudo. Además que ven xente de todos os lados, polo que se ve. Sí, vi algunos otros belenes, pero este está máis logrado. Así que xa o saben, a visita queda pendente para todos aqueles que queiran ver este Belén mecánico en directo. A ocasión ben o merece. Estará aberto ata pasar Reis. Un saúdo e boas festas. Un Belén, Fernando, digno de ir a visitar, Ali iremos a visitalo cando poidamos. E falando de visitas, os protagonistas da seguinte reportaxe esperan esta noite unha visita moi especial. Falando de visitas, pero quen é este home que temos aquí? Pero é Papá Noel, pero vamos a ver, Papá Noel. Sabe as horas que son? Non tiña que estar visitando a todos os cativos? Vin a área comercial O Piñeiro a mercar agasallos para todos os rapaces do mundo. Pois veña, adiante, todo teu. E mentras Papá Noel deixámolo aí mercando os agasallos, nos estivemos cos máis cativos dos colexios da zona para preguntarlle cales son os seus gustos e preferencias. E este foi o resultado. É un señor que vive na montaña. Sae da súa casa e va palpando las barrigas dos nenos a ver si están llenas ou non. É un señor que antigamente apalpaba as nenos a barriga e leva de regalo as castañas. E miraba se comeron moito e se non, dálle máis castañas. Iba tocando las barrigas de los niños a ver cuáles tenía hambre y le dejaba un pañadito de castaña. Un gigante que le pone en la noche de Navidad juguetes a los niños. Un hombre que nos toca a barriga para ver se estamos ben alimentados e se non nos deixa castañas. É un personaxe antigo que traía aos nenos castañas. Lles miraba a barriga aos rapaces polas noites para ver se están ben gordiños. Un gigante. O apalpador é unha persona que vive polas montañas e cada noite de Navidad che toca a barriga e se estás cheo te deixa castañas. É un hombre grande, forte, come frutos secos, carne e miel. É unha persona que pola noite de Nadal tócate a barriga se teñes grande e te deixa castañas. Recolle madera e castañas. Con la madera hace regalos y después va a casa de los niños y le deja castañas y regalos de madera esparcidos por la casa. É un personaxe antigo que viña a casas dos nenos e como regalo lles deixaba castañas. Iso lle tocaba na barriguinha a ver se estaban gordiños. Un personaxe do Nadal escolle madeira fai agasallos para que nos deje las castañas y los regalos escondidos tenemos que creer mucho, un montón. É un xigante con barba vermella que fabrica xoguetes de madeira para os nenos e tamén recolle castañas para deixar na mesía de noite dos nenos na noite de Navidad. E vive no bosque do Coucel.
Coucel, creo que era, ¿no? Courel. Courel, no Courel. Papá Noel, porque viene antes. A mí me gustan más los Reyes Magos. No, solo porque ahí tengo más regalos. Ya tengo 8 casas. Os Reyes Magos, porque vinieron primero. También porque vinieron primero. Reyes Magos, traen más cosas. Reyes Magos, ¿por qué traen más cosas? Pero a mí me trajo Papá Noel más libros que juguetes. O meu favorito é os Reis Magos, porque os Reis Magos son máis e repartes máis regalos aos nenos. Reis Magos, porque son 3 e nos traen muchos regalos. Nos ten máis regalos porque Papá Noel. Los Reyes Magos, porque son 3 y me gustan las cosas que son más y porque los 3 tienen barba. Los Reyes Magos tamén, pois porque nos traen máis regalos. A mí os Reis Magos porque Papá Noel é un personaxe de América e o apalpador non o conozco. Los Reyes, porque van trayendo 2 regalos en cada casa. Con Papá Noel, porque a noite que ven, antes desa noite, pois estou con toda a familia e tamén ao día seguinte xogo con toda a miña familia e cando veñen os reis non están todos. A min me gusta os 2 porque son máxicos e nos traen moitos regalos. O apalpador, porque a mí me gustan as cosas de madera. Cos Reis Magos, porque a Xesús le traíron regalos e a Xesús me gusta tamén a mí. Todos igual, porque a pesar de todo siempre nos van a traer, da igual quien sea, pero siempre nos traen. Me gusta más Papá Noel, porque viene antes que los Reyes Magos y porque a mí no me gustan mucho las castañas. O Papá Noel, porque ese día traenos os regalos máis pronto e celebramos o nacemento de Xesús ao mesmo tempo. Eu tamén os Reis Magos, porque os Reis Magos é a nosa tradición e o Papá Noel ven de América e o apalpador nunca viño a miña casa. Porque o apalpador non se me dá ben encontrar regalos, é certo. E Papá Noel porque non está aquí. Non é daqui. Porque o apalpador ten xoguetes de madeira e reparte un e ademais se esconde. En Papá Noel deixa un regalo na túa casa, nada máis. En cambio, os Reis Magos deixan regalos en as casas de toda a túa familia. Que rapaces estes teñen resposta para todo. Para todo. E seguimos con rapaces. Imos agora a Pontevedra, porque ali Silvana está no Ponte Xogo, donde hai máis rapaces e nos van a contar cal é a actividade que máis lle gusta. Na cidade de Pontevedra temos moitísimas actividades das que desfrutar ao longo deste Nadal. Unha delas e unha das máis concorridas é este Ponte Xogos. Numerosas actividades e xogos dos que desfrutar os máis pequenos da casa dende este punto situado na Praza de España. Así que tomen asento e acompáñenos nesta reportaxe onde a diversión estará asegurada. E para coñecer todos os detalles desta nova edición de Ponte Xogos, xa estamos na compañía do seu coordinador, Juli. Moi boa tarde. Hola, moi boa tarde. Bueno, contanos un pouquiño. O éxito garantido, moitísima xente, pero que nos podemos atopar nesta nova edición en un Nadal máis pros máis pequenos aquí dende esta Praza de España? Pois sí, un ano máis, a verdade é que sempre temos moita xente, entón estamos encantados con eso. Podemos atopar, pois, moitos xogos e moitas maneiras de que os nenos o pasen ben e se divirtan, e intentamos que sexan diferentes, que sexa unha maneira de xogar innovadora, entón cada ano cambiamos o que temos dentro. Este ano temos unha tormenta de neve, temos un espazo de escapismo, temos mesas de luz, zonas con luz, espello,
É unha maneira de aprender pois un poquinho máis aberta, máis autónoma, con moitos espazos onde xogan coas familias, como xogos tradicionais fora ou agora tamén o puxemos dentro da carpa en outros espazos. Entón, bueno, que xoguen en común con outros nenos, cooperativamente, con familias, cosa un pouco máis aberta e menos de ter xoguetes, digamos, que do habitual. Bueno, xa nos adentramos nos xogos deste Ponte Xogos. Estamos acompañada de Mara. Hola, Mara. Que tal estás? Bien. A que estás xogando aquí? A ver, contame. A montañas. Unha montaña, e que fas? Que fas? A ver. Ela vai no demostrar, que fas? Contame, pero mira, contalle aquí a todos. Escalar las montañas. Escalas as montañas. É moi divertido, Mara. Sí. Bueno, pois deixamos. Mira, e hoxe é o primeiro día que ves aquí a este Ponte Xogos ou non? Es que ya fui 2 veces. Xa viñeche 2 veces. E virás moitas máis, verdad? Moi Sí. ben, pois ala, escalar montañas, Uxía. Bueno, Leo, vémolo neste recuncho moi entretido. Leo, que che parece? Que temos aquí? A ver, que estás a facer? Estoy haciendo para bucear. Para bucear? A ver, como iso para bucear? A ver. Polo así na boca, verdad? Esa che vale para levar a praia no verán? No. Sí. Que che parece este Ponte Xogos? Gústache? Sí. É divertido? Sí. E o que máis che gusta de todo é... Lo de la nieve. O da neve, non? É un éxito total, creo, eh? Sí. Sí. Ti xa foches por ali? Sí. Sofía, que tal? Bien. Mira, que che parece isto? Que parece que hai neve aquí, verdade? Genial. Genial. Está divertido? Sí. Sí. É o que máis che gusta de todo, de todo? Sí. É moi chulo, verdade? Sí. Moi ben, pois a seguir disfrutando moito, campeona. Dende Pontevedra, bo Nadal. Seguimos descubrindo máis recunchos deste Ponte Xogos. Agora estamos na compañía de Emilio e de Miguel. Hola, Emilio. Hola. Que tal todo? Bien. Mira que estás xogando aquí, a ver, contame. De Miguel. Estás xogando con Miguel, que é o teu irmán, verdad? Pero a que estás xogando? Que hai aquí? Hai gurete. Hai moitos xoguetes, sí? E aquí hai un tren moi chulo polo que vexo, non? Ya. Estás xogando moito, sí? Sí. Parece divertido isto de Ponte Xogos? Sí. É a primeira vez que ves ou xa viñeches outros días? Outro día. Xa viñeches outro día? Sí. E imos a repetir máis veces, verdade? Sí. Bueno, pois ala, seguir disfrutando. Ala, a ti tamén, Miguel. Dille chao. Di hola. Este Ponte Xogos é un punto de encontro para pequenos, pero tamén para papás e mamás. Estamos agora na compañía dunha mamá. Patricia, que tal, como estás? Muy bien, aquí disfrutando con el pequeño. Bueno, na compañía de Pablo, que pequechiño todavía non fala. Contame, que che parece esta nova edición de Ponte Xogos? Muy bien, para pasar un ratillo con él y que pueda disfrutar. Él es pequeño y aún no puede ir a todo, pero está muy bien. O sea, me gustan más estos que no los típicos hinchables, ¿sabes? Estos todos electrónicos o de consolas que a veces miras en algún sitio. Pero estos a mí gústame. Gustache e os pequenos da casa que lles van... Tamén. Todo que sea máis moverse eles, andar a inspeccionar, andar a construir, todo iso gustalle máis. Creo que Primeira vez que vines por aquí ou xa viñetes algo? todos anos vimos. Din que o Nadal é unha época para desfrutar como un neno pequeno, a época para volver á infancia. Así que eu dende aquí, dende un dos espazos favoritos polos máis pequenos, despido esta reportaxe deste Ponte Xogos. Pase moi bo Nadal e xa o saben, a desfrutar de todas estas actividades ata o 3 de xaneiro. Ata logo, guiño! Silvana pode dar testemunho de que no Ponte Xogo non só disfrutamos máis cativos, Sin dúbida, Silvana, esa foi a túa actividade preferida. En unha noite como esta, Tania, non pode faltar a música. E esta noite ven dada por o gran artista vigués que non quixo perderse esta ocasión de estar connosco. Pero imos un intre a publicidade e agora voltamos. Deixámonos con Guillermo Castro. Ciego, yo me siento ciego cuando entre tus labios siento que me bebo todo tu deseo. Solo, yo me siento solo cuando tus caricias parecen que faltan en todo mi cuerpo y en
todo mi cuerpo. ¿Y cómo voy a hacer si tú no estás aquí? ¿Y cómo voy a volar? ¿Y cómo voy a volar junto a ti? Y espera que subo contigo y me besas, que haremos del cielo una fiesta y nos beberemos desnudos, locos. Y espera que subo contigo y me besas y haremos del cielo una fiesta y nos beberemos desnudos, locos. Y espera, ciego, yo me siento ciego cuando entre mis manos siento tus caricias solo entre recuerdos. Solo, yo me siento solo cuando aquí sentado solo puedo verte si cierro mis ojos, si cierro mis ojos. ¿Cómo voy a hacer si tú no estás aquí? ¿Y cómo voy a volar? ¿Y cómo voy a volar junto a ti? Y espera que subo contigo y me besas y haremos del cielo una fiesta y nos beberemos desnudos, locos. Y espera que subo contigo y me besas y haremos del cielo una fiesta y nos beberemos desnudos, locos. Y yo te dormiré después de amarte otra vez. Será en tu mundo esta vez, pero estaré. Desnudos, locos. Y espera que subo contigo y me besas y haremos del cielo una fiesta y nos beberemos desnudos, locos. Y espera, espera. Programa patrocinado por Área Comercial O Piñeiro. Navidades para recordar. Prepara tu hogar para estas Navidades decorándolo en Área Comercial O Piñeiro. Porque ellos se lo merecen todo. Llena tu casa y jardín de ilusión y felicidad con detalles únicos que sorprenderán a toda la familia. Área Comercial O Piñeiro. Decoración y regalos originales para vivir momentos inolvidables. Área Comercial O Piñeiro. Navidades para recordar. Programa patrocinado por Área Comercial O Piñeiro. Navidades para recordar. Prepara tu hogar para estas Navidades decorándolo en Área Comercial O Piñeiro. Porque ellos se lo merecen todo. Llena tu casa y jardín de ilusión y felicidad con detalles únicos que sorprenderán a toda la familia. Área Comercial O Piñeiro. Decoración y regalos originales para vivir momentos inolvidables. Área Comercial O Piñeiro. Navidades para recordar. Xa estamos de volta e con máis novidades. Imos agora a coñecer unha figura moi importante para todos os galegos e galegas. Ti sabes do que te estou falando, non, Fernando? Pois como non vou a saber, o apalpador que estiven eu con el. Pois estivo aquí mesmo na área comercial do Piñeiro recibindo a todos os rapaces e apalpándolle a barriguiña para saber se comeran san ou non.
faltan poucos días para a Noiteboa e xa está aquí, xa chegou o señor apalpador, percorrendo toda Galicia e recibindo a todos os rapaces para ver o que queren neste Nadal. Ah, pero que non saben quen é o apalpador? Pois rebobinemos. O apalpador é un señor que ven dende a Serra do Courel a palpar a barriguiña e deixache castañas asadas e comiches san. Papá Noel de Galicia trae castañas para los niños que tienen hambre. Es un niño que regala castañas. Un chico que vive no Caurel trae castañas pola noite e apalpa as barrigas. Sí, para comprobar si comen san. Ahora mismo no me acuerdo. Pois o apalpador ven sendo unha figura mitolóxica que ven do Caurel de diferentes contos de tradición oral que falaban que as noites de Nadal, por aquí polas montañas, aparecía un personaxe mitolóxico que era como un carboeiro ou como un, digamos, un labrego, que o que viña era a comprobar que os meniños comeran ben. Estamos falando de anos da guerra, de anos da fame, entón o que facía era comprobar que os meniños comeran e os que non comeran les deixaba unha presiña de castañas asadas para que comeran e ademais agasallos. Aquí está asegurada a troula e ademais está asegurado o papeo, porque tamén é dicir, queremos crear unha experiencia que sea global, que integre os 5 sentidos e que te chegue pola vista, polo oído, pero tamén polo olfato, polo gusto e polo tacto. E polo tacto aí vengo a palpador, a palpar. Bo Nadal, moitas grazas. Aquí estamos, no Piñeiro, Festival O Bosque de Nadal. Estaba a buscar o apalpador. Usted é o apalpador, non? Ah, podía selo. E usted pode me decir quen é o apalpador? Sí, era todo un personaxe. Decía a miña abuela que era ali por Carasturias, pero bueno, polo Caurel, que animaba as nais e os pais a que os nenos fueran comidos san para a cama, para dormir ben. E si que usted non é o apalpador. Non me está enganando, seguro. Eu estou enganando seguro. Onde podo atoparlo? Pois mira, caralá. Manos na barriga e dámolle aí conservando. Apalpa barrijas son, o señor apalpador. Apalpa barrigas, o señor apalpador, o señor apalpador. Apalpa barrijas son, apalpo a barrija coa miña man. E traio castañas pasadas para xente que come san. Apalpa barrijas son, o señor apalpador. Apalpa barrigas, o señor apalpador, o señor apalpador. Apalpa barrijas son, apalpo a barrija coa miña man. E traio castañas pasadas para xente que come. Por fin atopamos o señor apalpador, que levamos toda a tarde buscando. Boas, señor apalpador. Boas, amigas e amigos das terras de Pontevedra. O apalpador, ahora nestas datas, ten moito traballo, porque a piques de ser Noiteboa é a súa época do ano, non? Noiteboa fin de ano. É época en que hai máis frío, é época en que baixamos as castañas, é época que tamén teremos xuguetiños de madeira, que hai que agasallar a xuguete de madeira, instrumentos musicais de madeira e moitos libros. Pois xa saben todos os rapaces que nos estén vendo que se teñen as barriguiñas, se comeron ben e teñen as barriguiñas cheas, o apalpador vai nos ir a visitar, non? E comeron sano, porque eu sempre digo, apalpa a barriga son, apalpo a barriga ca miña man e traio castañas asadas ás nenas e nenos que comen san. Moita froita e verdura, moito zumiño e leite do país, moito caldiño, sopa. E así estaremos sanos e poderemos ter forza para cuidar as árbores. Bo Nadal do apalpador no Viveiro Piñeiro! Bailamos, cantamos, rimos. A verdade, Tania, é que o pasamos xenial cos máis cativos. Iso non se vale, Fernando. Para o ano que ven, convídasme. Convidada quedas, porque aquí na área comercial do Piñeiro todos os sábados do Nadal teñen actividades para os máis cativos e para toda a familia. Imos a ir agora ata o Barbanza, donde a nosa compañeira Uxía está na Plaza de Galicia para contarnos o que ali acontece. Adiante, Uxía.
Pois si, precisamente como ben dixestes, atopámonos aquí en Boiro na Praza de Galicia, un dos centros neurálxicos das actividades de Nadal. Aquí en Boiro atopamos boa parte do alumeado, o Belén e moitas actividades para nenos, para os reis da casa, os auténticos protagonistas destas festas. E precisamente con eles imos falar, porque temos por aquí a Antía, a Laura e a Jenny, que precisamente nos van contar como están vivindo estas vacacións de Nadal. Chicas, que vos parecen estas festas? Como se estades a vivir? Nós estamos a vivir moi ben porque hoxe que fizemos a carta aos Reis estamos moi contentas, moi contentas. Así que xa está todo pedido. Contádeme un pouquiño o que lle tendes pensado. Eu teño pensado pedir un libro de Laura Galego, que é unha escritora moi famosa, e tamén teño pensado pedir un xogo para a miña Wii, que é o Just Dance 2018. E por aquí que lle pedimos? Pois, para min, pouquiñas cousas, como, por exemplo, pois, roupa ou cartos ou esas cousas. E además dos reis tamén vai haber Papá Noel ou non? Ou solo para unha? Nos Reis Magos pedimos máis cousas. En Papá Noel pedimos pois, unha caixa de lápices, algo máis sinxelo. Pois o noso festivo, de verdad, son os Reis Magos, non o Papá Noel, que Papá Noel é de Estados Unidos, non de aquí. Claro, non é que a tradición de aquí, non? Sí. Bueno, vexo que... A tradición é o palpador, pero... O palpador, vexo que tamén coñecedes o palpador, sí, non? Sí. Así, contademe un pouquiño a tradición do palpador, a ver. A tradición do palpador é dun home carboeiro que vivía nas montañas das serras dos Ancares, etc., e que viña ás casas dos nenos a palpar as barrigas para saber se estaban sás, e lles deixaban un puñado de castañas asadas. Bueno, esta vez castañas non, mellor pedimos outra cousiña. Sí, vai ser mellor. Moi ben, chicas, pois eu nada máis, só dicirvos que sigades así, que sodes moi serias, que parece que vos portades moi ben, e que de seguro que vos van traer moitísimos regalos. Moitas gracias. Gracias. E a nós, os nosos espectadoras, nada máis, solamente dicirlles que se queren achegarse no que quedan de Nadal aquí a Boiro ou a calquera sitio de Barbanza, van a disfrutar de moitísimas actividades. Todas estas atraccións seguirán aquí ata finais das vacacións. Moitísimas gracias. Moitas gracias, Uxía. Queda pendente esa invitación para visitar a vosa comarca, que é espectacular. E falando de visitas, Fernando, cando se achegan estas datas e temos convidados na casa, sempre se nos plantexa a mesma dúbida. Que vamos a poñer de menú ou canto vamos a gastar? Pois non te preocupes, Tania, porque o noso compañeiro Dani estivo visitando o obradoiro de hostalería da Mancomunidade do Salnés. Unha das misións máis complicadas de todos os nadais é decidir o que imos poñer sobre a mesa para sorprender os nosos convidados. Nos hoxe viñemos ata aquí, ata o obradoiro da hostalería da Mancomunidade do Salnés, para aprender a cociñar pratos sinxelos e moi baratiños. Imos aló. Hola Paco, que tal? Moi bons días. Mira, contoche, estou nun apuro terrible porque teño moita xente a cenar e non teño nin idea nin cartos, entón viña a ver se me podías botar unha man, ti. Nada, eu botoche unha man nun momentiño e xa verás que cousa máis sencilliña é para sorprender os teus invitados. O sea que vai ser unha cea de Nadal de 10 este ano, non? De 10 e de 11. Imos alá logo. Vamos, veña. Bueno, Paco, estou impaciente por aprender hoxe aquí a cociñar pratos sinxeliños e por riba baratos. Para comezar, creo que temos uns entrantes que son moi fáciles de facer na casa, non? Son fáciles e para sorprender, que é o que comentamos antes. Mira, temos uns mexillóns en escabeche, é un clásico das nosas cociñas, vale? Os mexillóns daqui da Ría da Arousa. Que ademais son baratiños, son baratiños, podemos ter preparados con antelación, que non nos vamos a liar na cociña. Logo temos unha cremiña de queixo de cabra con membrillo sempre temos na nevera, que a veces non sabemos que facer con el. En este caso vamos a facer un aperitivo exquisito, vale? E logo temos unha tostiña feito con un pisto, neste caso ese pisto leva un poquinho de azúcar, vale? E logo leva unha ventresca e un poquinho de alioli como, bueno, elemento decorativo e ao mesmo tempo que delle moi ben a tosta. Bueno,
Paco, acabamos de ver como os alumnos do Obradoiro colocaban nesa fermosa mesa ese primeiro prato, un puré de pataca con bacallau e coliflor, un produto moi típico de Nadal tamén, non? Por suposto, o bacalao está moi presente nas nosas cociñas e a coliflor igual. Pasa que a servimos dunha maneira moi distinta, sobre todo... Un pouco de innovación tamén na cociña. Efectivamente, é como un primer plato neste caso. Bueno, pero vexo por aquí que eu teño unha chuleta que temos un segundo prato que xa temos aquí colocado nesta mesa, que eu diría que ainda é máis bonita que a anterior, non parades de sorprendernos hoxe aquí. Contame que temos de segundo prato. Bueno, de segundo prato temos un roliño de polo recheo, vai servido con unha cremiña, con unha velouté de ave e unha cremiña de boniato ou batata. Bueno, a min este prato interésame moito, así que eu vouche propoñer unha cousa, Paco. Que che parece se vamos á cociña e me ensinas máis polo miúdo a preparar esta maravilla? Perfecto, pues vamos alá, entonces, vamos para a cociña. Bueno, Paco, eu teño que confesar unha cousa. Despois de ver todo o que temos ali montado no salón, están me entrando unhas ganas tolas por aprender a ver como se fai este polo que temos hoxe aquí. Entón, nada, estamos xa na cociña. Contame como se prepara o polo, como se prepara esta salsa. Imos comezar entón facendo o que? Bueno, vamos a facer un roliño de polo recheo, uns filetes que temos xa aquí preparado, no recheo o que vai a levar vai a ser arroz, uns frutos pasos, que temos aquí uns dátiles, temos uns orejones, unhas ciruelas pasas e uns pimientos de piquillo. Agora o que vamos a facer é cocelo. Vamos a cocer durante 7 minutos aproximadamente. E unha vez que está cocido, deixámolo a refriar e cortámolo e logo damos un golpiño de forno de 5 ou 6 minutos que se dore un pouquiño. Unha vez que temos xa o roliño feito, o que vamos a poñer encima de forma decorativa vai ser un sombreiro de queixo. E de guarnición, o que temos aquí, que bueno, non é moi usual empregalo nós por aquí, por as nosas cociñas, é unha cremiña de batata ou de boniato. No fondo, botamos esta cremiña, o que é crema reina ou velouté de ave, poñemos o roliño encima, a guarnición ao seu lado, e de forma decorativa, o que é o sombreiro de queixo parmesano neste caso. Bueno, pois Paco xa me quito as castañas do lume, nunca mellor dito, para isto de facer un menú de 10 para o Nadal, pero queda unha parte moi importante que é saber poñer as cousas sobre a mesa, porque a presentación, Rocío, é fundamental tamén para sorprender aos nosos comensais, non? Efectivamente, que os ollos tamén comen e a veces nos complicamos demasiado a vida ou pensamos que non temos xeito para plantexar unha mesa bonita de Nadal, e a idea dos nosos montaxes hoxe cos alumnos era facer montaxes elegantes e bonitas co que hai pola casa, e como podedes ver coas mesas temos moita mezcla, non? Porque pasan a nosa casa. Sí, que hai de todo un pouquiño, porque a veces vai che rompendo un, quedache outro, non o vas tirar e hai que aproveitar tamén nas ocasións especiais, non? E queda moi ben mezclalo, como podes ver, xogas con elementos de color, a mellor neste caso as servilletas que teñen unha tonalidade verde, xogamos con estas copiñas verdes, pois só tiñamos 3 de cada, pois o facemos así, e penso que o resultado é unha mesa elegante e bonita. Bueno, Eva, teñoche que dicir que eu, que son como un neno pequeno, encántame esta mesa porque está chea de cor, chea de diversión. Como se che ocorreu facer esta mesa tan divertida para os nenos? Pois buscando en internet, nas redes sociales, cotillando un pouco por aí. Cousiñas de pejar así con brillantiños, as copas están feitas de botellas. Son botellas, non? Dadas a volta. A base é un CD, e teñen a lazada, e despois usamos diferentes platos, o fieltro tamén o fieltro, usamos, que tamén... os servilleteros, as botellas son botellas de leite recicladas. Bueno, non podedes creer todo o que aprendi hoxe con estes alumnos e con estas alumnas do Obradoiro, do Hostalería, da Mancomunidade do Salnés. Rocío, Paco, moitísimas grazas por abrirnos as portas. Nada, agora só nos queda unha cousa, que será, digo eu, probar todo o que estivemos a facer, non? Que te parece, Paco? Pareceme perfecto. Pois entón deixámolo o micro e collémolo garfo. Imos aló, pois nada, que aproveite. Dudas totalmente aclaradas. E ainda por riba, Tania, saquei unhas cuantas ideas para sorprender este Nadal. E sabían vostedes que Papá Noel e os Reis Magos non se levan nada ben? Xa que temos aquí a Papá Noel, vostede levase ben cos Reis Magos? Pois claro que sí, hai que levarse ben con todo o mundo. E como eu sei que fochedes vos, aquí tendes o voso regalo. Moitas gracias. Bo Nadal a todos!
Un Papá Noel pequeniño. Pois imos a ver na seguinte reportaxe cos nosos protagonistas os segredos mellor gardados de Papá Noel e os Reis Magos. Cenoiras, para estar fortes e poder ter boa vista. Como a los renos, le echamos zanahoria. A lo mejor pueden beber en un sitio y comer en otro. Pues no, es que los camellos pueden recorrer largas distancias sin comer o sin beber. A lo mejor es que le llevan comida escondida y después, cuando se cansan, le dan la comida. Pues sí, yo el año pasado les dejé panetones. Hay gente y también unos plátanos. Hay gente que le dejan el fogón al lado, que le deja zumo, más galletas. Pues no te digo, yo creo que verduras o algo así. Difícil. Pues si vemos que no se les comen, en el próximo Día de Reyes le ponemos otra cosa a ver si les gustan. Paya, beberán agua. Zanahorias y agua. Y yo le pongo siempre zanahorias. Lechuga, tomate, aceitunas y ya no me acuerdo. A ver, yo leche, zanahoria y no me acuerdo más. Yo leche y galletas. Yo siempre me olvido de ponerle algo. Esta noche le voy a poner zanahorias. Herba. Pueden beber. Y una galleta. Zanahorias, das casas dos nenos, leituga, eso, verduras. Sí. Agua. Eu le deixo as zanahorias. Siempre creo que era una zanahoria y un vaso de leche y unas galletas. Galletas y unas zanahorias. Un pouquinho de leite. Una zanahoria e un vaso de leite. E tamén le podemos deixar bizcochos de zanahoria, ¿no? Sí, son deliciosos. E bastante nutritivos, la verdad. A vez que os viu, les diu unha copa de viño. Bueno, no sé. A lo mejor sí. Bueno, a lo mejor sí, pero yo no sé si... Pues yo le encargué un juguete a los Reyes y anda, me lo trajo Papá Noel. Les tengo la idea. A lo mejor es que se llevan mal por eso, porque hay errores y cuando lo tiene que llevar los Reyes Magos lo lleva Papá Noel y cuando lo tiene que llevar Papá Noel lo lleva los Reyes Magos. Non moito por aí. Porque os Reis Magos foron os primeiros de traer os regalos aos nenos e Papá Noel foi a darlles competencia para que os nenos quixésemos máis. He dicho que sí se llevan bien, pero además no. Los dos reparten regalos y también algunas veces carbón. Para mí que non. Porque, a ver, os Reis Magos, eles xa estaban desde fai tempo e Papá Noel non ten historia e de repente apareceu e os nenos a veces queren máis a Papá Noel que os reis están un pouco celosos. Bueno, no sé, a lo mejor... El año pasado creo que Papá Noel un día me levanté a las 12 de la mañana, a las 12 de la noche, un momentito de la cama y vi a Papá Noel. Ajá, yo a las 12 de la noche andaba así con cuidadito. Ya. Pues yo a las 12 de la noche. Que os Reis Magos foron os primeiros e logo viño Papá Noel e lle quitou o xogo aos Reis Magos. Yo creo que un día discutieron que cuando era pequeña mis padres no querían que tuviera más chupete, entonces lo pusieron al lado de la chimenea para que lo llevara,
Porque yo creo que los llevó Papá Noel, porque cuando lo intentó con los Reyes Magos no los llevaron. Eu creo que non, porque os Reis Magos teñen outro día para darles regalos aos nenos, Papá Noel outro, se pelean por dar os regalos. Sí, porque son amigos. Yo creo que Papá Noel y los Reyes Magos se llevan bien, porque si no, no dejarían regalos, porque estarían ocupados con sus cosas. Más ou menos, porque compiten. Porque desde siempre están los Reyes Magos y luego, bueno, siempre no, pero luego vino Papá Noel y se vino más antes y ahora le traen los regalos antes a los niños. Sí, seguro que se llevan bien, porque a lo mejor son amigos. Como reparten los 4 regalos, podrían ser amigos y a veces, como Papá Noel no puede, como es uno, y tiene que ir por todo el mundo, a lo mejor los Reyes Magos le ayudan. No, Papá Noel es mágico y seguro que va súper rápido en el trineo. Y además que no es un medio de transporte que consuma, creo yo, con magia. Magia en el trineo, supongo, pero no Para los renos. Papá Noel compite cos Reis Magos porque ven antes e deixa os regalos. Son un pouco amigos, lo que pasa es que non viven xuntos. Agora xa entendemos moitas cousas de Papá Noel e os Reis Magos, Mira, Fernando, o Nadal celébrase en todos os lugares do mundo, pero hoxe ímonos a chegar un pouquiño ao Nadal estilo inglés. Porque o noso compañeiro Fran estivo coa Academia de Inglés Study Center amosándonos o festival que celebraron no Concello de Boiro. Falar de Nadal é falar tamén de panxoliñas. Asistimos hoxe ao Festival de Nadal que organiza a Academia de Inglés Study Center, aquí no pabillón da Cachada de Boiro. Imos ver o que nos ofrecen. Contanos canto tempo levades. Bueno, te diré, empezamos en el año 84-85 y empezamos como simplemente villancicos para hacer algo distinto. Al principio era competición, que era horrible, porque claro, si perdías era horrible. Mi meta primero es que los niños aprendan las canciones en inglés. Es un ejercicio de pronunciación. Y luego recaudamos dinero con las rifas y con las entradas. Y cada 2 años cambiamos de organización. Pues por ejemplo, le dimos a Lucha contra el Cáncer, a un grupo que se llama Micos de aquí de Ribeira, le dimos, bueno, distintos grupos, Cáritas, y más o menos es nuestra meta. Me encanta porque los niños aprenden, practican, les viene genial y al mismo tiempo están dando. Y en este momento y en esta época del año creo que es algo bonito aprender. Ho, ho, the mistletoe hung where you can see. Somebody waits for you, kisses there one for me. Have a holly jolly Christmas, and in case you didn't hear, I will have a holly jolly Christmas this year. Pois encántame, además a miña filla é a presentadora, así que é unha das presentadoras. Ela leva desde pequeniña, e a parte que se lle nota nos cursos cada ano, a parte sabe xa interpretar un montón de cousas, moi ben, a verdad que estou encantada ca Academia tamén. Pois moi ben, a parte que xa benéfico, pois pareceme moi ben, e os nenos pasano ben, aprenden inglés, e feliz Navidad. Quen tes ti hoxe aquí? Ao meu fillo de 10 anos, un neno. Que tal se desenvolve en inglés? Bueno, cada vez mellor, que importante, sí, cada vez mellor. El que tiene nervios o tiene una cierta timidez no viene, eso está claro, a no ser que sus padres se pongan en plan de decir tú vas porque lo digo yo y se acabó, ¿no? Entonces yo creo que los que están aquí pues es que valen los chavales para actuar, les gusta. Ser é moi divertido, verdad?
Nos pasámoslo moi ben bailando e cantando. Eu prefiro cantar, pero bailar tamén está. Cóstanos un pouco ao principio pillar as cancións, pero ao final creo que quedan moi ben. Cantos anos levades practicando? Practicando inglés eu levo 8 anos. Foi moi difícil este tema da coreografía de cantar en inglés, é moi complicado. Bueno, un pouco, pero fixémolo bastante ben. Pues llevamos un mes y medio, una cosa así. E de todo o que fixechedes hoxe, que foi o que máis bo? O baile con todos. Gustoume moito facelo todo o grupo, era unha sorpresa para os pais. E ademais que tiñades aquí ao público entregado. Sí, a ver, hubo muchos aplausos y a ver si el dinero de la colaboración, pues a ver si saca bastante. Claro, porque eso tamén é a causa solidaria, non? Que ten o festival, iso é importante. Claro. Espero que disfrutarades con noso festival. E que mellor forma para despedir esta reportaxe que desexarvos a todos un bo Nadal e un ventureiro ano 2018. Merry Christmas and Happy New Year! Os rapaces de Boiro, Tania, a verdade é que teñen moi bo acento inglés. E chegados a este punto do programa, imos facer un alto para ir á publicidade. Que non se mova ninguén, porque axiña voltamos. Pero, Fernando, que che parece se antes de ir á publicidade vemos outra actuación de Guillermo Castro, esta vez con Marieta? No sé quién fue quien te puso en mi camino, después de andar y andar yo tanto, pero al final yo estoy contigo. Le agradezco tanto, tanto al destino, que si no estuvieras yo no estaría vivo. Por eso hoy me voy con tu calor detrás del alma que robó todo mi amor, y yo me voy, mi corazón, con esos ojos de pasión, llenos de ganas, de valor, de fantasía y de calor. No sé por qué me tardó el destino, y es que querer te quise. Por eso hoy yo por ti muero, que si me faltas yo ya no vivo. Vente conmigo y a sentir mi piel, no tengas miedo, que esta vez no habrá mentiras, solo un corazón que recorre tu cuerpo otra vez. Vente conmigo a sentir mi piel, no tengas miedo, que esta vez no habrá mentiras, solo un corazón que recorre tu cuerpo otra vez. No sé quién fue, me falló el destino, pero al final yo estoy contigo. le agradezco tanto, tanto al destino, que si no estuvieras yo no estaría vivo. Vente conmigo y a sentir mi piel, no tengas miedo, que esta vez no habrá mentiras,
beso en un corazón que recorre tu cuerpo otra vez. Por eso hoy me voy con tu calor detrás del alma que robó todo mi amor, y yo me voy, mi corazón, con esos ojos de pasión, llenos de ganas, de valor, de fantasía y de calor. Programa patrocinado por Área Comercial O Piñeiro. Navidades para recordar. Prepara tu hogar para estas Navidades decorándolo en Área Comercial O Piñeiro. Porque ellos se lo merecen todo. Llena tu casa y jardín de ilusión y felicidad con detalles únicos que sorprenderán a toda la familia. Área Comercial O Piñeiro. Decoración y regalos originales para vivir momentos inolvidables. Área Comercial O Piñeiro. Navidades para recordar. Programa patrocinado por Área Comercial O Piñeiro. Navidades para recordar. Prepara tu hogar para estas Navidades decorándolo en Área Comercial O Piñeiro. Porque ellos se lo merecen todo. Llena tu casa y jardín de ilusión y felicidad con detalles únicos que sorprenderán a toda la familia. Área Comercial O Piñeiro. Decoración y regalos originales para vivir momentos inolvidables. Área Comercial O Piñeiro. Navidades para recordar. Seguimos neste especial Noite Boa e se antes nos daban as claves de como poñer a mesa ou que platos elaborar, agora vamos á parte 12 da comida ou cea. Ata Ribeira se chegou a nosa compañeira Uxía para darnos ideas de que postres elaborar ou mesmo cócteles para sorprender aos nosos invitados. Aproveitando estas datas festivas, nos achegámonos ata o obradoiro de repostería que imparte o Concello de Ribeira para coller algunha idea para as nosas comidas e ceas navideñas. Veñen con nós? Hola. Pois a Nusca Domínguez, que é a mestra deste obradoiro de repostería de Nadal, vai nos descubrir algúns dos segredos para ter unha boa mesa este Nadal e facer estes doces tan exquisitos. E podes adiantarnos algunha recetiña das que estades facendo? Algunha sinxela para que podamos tomar? Para tomar nota así, pois, por exemplo, esta que xa temos aquí presentada, que se trata de un croissant, bueno, eu utilicei un croissant, pero pode ser calquera tipo de pan doce que nos quede na casa ao mellor das sobras de Nadal ou así, e leva unha camiña con queixo e chocolate, e despois, pois xa ves, vamos contrampeando as mazás en colores de duende navideño, como veño eu, que veño co pantalón rojo e os calcetins verdes. Preparada para o ocasión. Para ir á moda como co croissant. E entón isto pois hai no que mollar con un pouquiño de ovo con leite e metelo ao forno. Queda aparte de bonito, pois é fácil de facer. E para acompañalos fixemos estas bebidas riquísimas que, bueno, unha ten alcohol porque leva pipermín e entón é verde, como a mazán verde, e o outro non ten alcohol porque está composto basicamente de granadina e un lácteo, que pode ser leite ou nata, en rojo claro, como a masán. Entón é como para acompañar este plato de dulce. E por último temos as uvas tamén, non? Sí, é verdade, como tiñamos para non poñelas como sempre na copa ou cada un no seu vaso ou cada un que se safe, pois é outra maneira tamén de presentalas, non? Así cada un colle o seu lotiño e xa sabes que tes aí as túas 12 uvas e é unha maneira tamén bonita de presentala, non? Imos a, se non vos importa, quedarnos un ratiño con vos e a ver efectivamente como se cociñan estas comidas, estes doces de Nadal e se nos convidan tamén a probar algo.
cal foi así a receita que máis te chamou a atención ou un pouco a que xa tes pensado? A verdade é que fixemos onte unha con puré de patata e bacon que me encantou. E como eu son celíaca, por desgracia, é a única que podo comer. Estamos aquí entretenidas. Forramos un poquinho de ir ao médico ás veces. Mellor é este? Sí, mellor que ir ao psiquiatra. Aquí pásanse nos penas, por aquí contan chistes, aprendemos de todo. É moi agradable, aprendes fácil, e recetas así de andar por casa, pero un pouquiño máis finas, máis sofisticadas, para lucirte con ingredientes fáciles, que non son caros, que se pode traballar un pouquiño máis, pero polo menos ves objetivos cumplidos, vamos. Ai, todos, é que me gustaron todos, as peras encantaronme, o curasán, as uvas, todo, é que está todo, me gusta de todo, sí. Fai cousas moi originales, moi fáciles de aprender, que se poden levar a cabo. A mí encantoume, a primeira vez que veño, pero encantoume. E a profesora, bueno, encantadora. Pois non podemos despedir esta reportaxe sen probar algún destes pratos para saber se esta pintaza que teñen correspóndese efectivamente coas boas obras. Así que, David, eu deixo por aquí o micro e vamos degustar. Que envexa, Uxía, non poder estar aí para probar todas esas delicatesen. E xa temos a Dani preparado dende o espectacular Belén de Valga, que cada ano incorpora novas figuriñas. Dani, adiante, este ano non pode faltar o tema de Cataluña, non? Que tal de novo? Moi boas noites, compañeros. Pois efectivamente aquí continuamos nun dos veleis máis importantes de Galicia, o Belén de Valga, que esta noite abriu as súas portas para nós, para Canal Rías Baixas. Imos coñecer máis en detalle, para iso temos aquí connosco a Sito. Sito, moi boas noites. Moi boas noites. Antes de nada, tes que perdoar que te levantáramos da mesa nesta noite de Noiteboa, pero xa sabes que as cousas da tele son así. Bueno, neste Belén de Valga combínase moita tradición e moita modernidade. Hai moitas personaxes que van ao fío da noticia, por exemplo, temos aquí un xulgados, ni máis ni menos, non? Claro. Camiño dos xulgados, e temos tamén unha escena de Cataluña, temos, bueno, moita actualidade, non? Contanos. Sí, claro, temos o que pasou durante o ano, que eso un resumo, non, do 2017. Claro. E aquí, digamos, o comezo deste Belén de Valga, o nacemento, non? Este Belén, cantos anos hai que o montades? Hai 22 anos que... 22 anos. Sí, que estábamos con el a voltas. E, bueno, pouquiño a pouco foi medrando, e a día de hoxe, cantas figuras tedes, máis ou menos? Home, sobre unhas 4.000 figuras. 4.000 figuras, e cantas son con movimento? Sobre unhas 300 ou así. Unhas 300 figuras. Bueno, e iso de que se movan é moi complicado? Hombre, ten o seu aquel, non? Ten o seu aquel, claro. Bueno, vemos aquí, o que dicíamos antes, que tamén hai esteas da tradición galega, non? Por exemplo, que estamos a ver aquí, Sito? Hombre, estamos vendo un muiño, o que é o ferreiro, que era un oficio antigo, o lagar... Moito da zona do viño, non? Como estamos nós aquí. Claro, a xente que non... Hai un lagar antigo que a xente non... Claro, os rapaces non saben o que era, nunca viron, entonces aquí pois trátase tamén de algo de cultura para que aprendan o que eran as cousas antiguas. E de súpeto no medio da tradición atopamos máis modernidade, non? Pois, por exemplo, aquí unha zona de cantantes, non? Pois este, por exemplo, quen é? É o que nos representou en Eurovisión. E, bueno, iso que ten aí un galo, non? Que, bueno, non vou dicir nada porque ten ese galo aí, pero, bueno, aí queda o galo. Bueno, e canta xente ven visitalo o Belén durante un Nadal? Home, nós calculamos sobre unhas 40.000 personas, porque xa simplemente o domingo, pois entraron, nós calculamos que sobre unhas 3.000 personas. Unhas 3.000 persoas, ni máis ni menos, nun único día. Que hubo 11 autobuses aí esperando a cola, entón, as colas, a xente comentaba que levaba a cola sobre unha hora ou así para poder entrar. Bueno, e os veciños de Valga, que sinten por este Belén? Home, eu penso que se deben sentir orgullosos, porque isto non hai en calquera sitio, Bueno, é unha mostra dese orgullo de Concello, atopámoslo nesta escena, non? Onde se representan partes da vila, non? A Casa do Concello e moitas outras cousas, non? Claro, que é o museo, que é a Bella Otero. E incluso ata o alcalde ten unha das súas figuriñas, non? Bueno, pois, Sito, non sabes canto te agradezo que nesta noite de Noiteboa nos viñeses a abrir o Belén de Valga. Moitísimas grazas. Gracias, e bo Nadal. Bueno, pois nada, moitísimas grazas e, compañeiros, pasade un moi bo Nadal e a todos vostedes unhas moi boas festas. Un bico.
Moitas gracias, Dani. Bueno, iremos por aí para visitar de preto ese impresionante Belén. E Fernando, do Belén de Valga, ímonos cara á cidade de Pontevedra outra vez, porque ali estivo Silvana acompañando o Colexio das Doroteas, que foron de visita ao Teatro Principal e Deputación, estiveron cantando de paxoliñas, sabes a quen? Vexa. En esta especial de Nadal, como non podía ser de outro xeito, non nos podemos esquecer dos grandes protagonistas desta época do ano, dos máis pequenos da casa. Pois ben, os alumnos de infantil do Colexio das Doroteas fixeron numerosas visitas por diferentes puntos de Pontevedra. A primeira, este edificio onde nos atopamos, a Deputación Provincial. Imos ver o que nos contaron, ou mellor dito, o que nos cantaron neste espazo. En este especial tamén queremos saber de que xeito vai vivir este Nadal a presidenta da Deputación de Pontevedra, dona Carmela Silva. Moi boas. Hola, moi boas. Moi boa compañía, vémola hoxe, non? Si, a verdade é que se encheu hoxe o pleno da Deputación destes nenos e nenas tan pequenos e pequenas que dá gusto, non? De repente a alegría, a ledicia, a ilusión, pois chegou a Deputación de Pontevedra, así que hoxe é un día moi especial. Eu son unha apasionada do Nadal, realmente encántame, porque polo que sexa, non? Pero a xente está máis contenta, as rúas énchense de luces, de alegría, e polo tanto a min é unha etapa do ano que me encanta. Ademais, este ano, pois teño un sobrino neto de 14 meses e todavía é máis especial. E mentres este salón de plenos xa se vai vaciando, baleirando, estamos agora na compañía da deputada da área de deportes. Chelo Besada, moi boas. Hola, moi boas, que tal? Bueno, unha maneira moi especial de vivir este Nadal na compañía destes pequenos das Doroteas. Bueno, é unha gozada, a verdad que sí. Ademais, como cantan, como están ahora os nenos despabilados, non? Ademais son todos tan guapos e tan guapas que é un placer estar aquí con todos eles. Eu que ademais me gustaría ser abuela, aínda non o son, pois polo menos disfrutar dos nenos e nenas dos demais. Que lle pide Chelo Besada as súas majestades do Oriente a Papá Noel neste ano? Bueno, pois sobre todo o de sempre, non? Paz, felicidade para toda a sociedade, po mundo inteiro, porque creo que estamos necesitados de que haixa paz e de que se elimine tamén a fame, e un mundo máis solidario, máis igualitario, porque eso nos beneficiaría a toda a sociedade en xeral. Pois con esas peticións que damos, Chelo Besada, moitísimas grazas por atendernos e a desfrutar moito e moi boa Nadal en nome de todo o equipo do Canal Rías Baixas. Graciñas. Moitas gracias a vos. Segunda parada desta visita tan especial no Teatro Principal. Por aquí pasará o alcalde de Pontevedra e tamén a Concelleira de Educación. Pero ollo, os máis pequenos das Doroteas xa están listos para esta visita. Vexan, vexan. Bueno, pois xa estamos aquí na compañía do alcalde da cidade, do Miguel Anxo Fernández Lores. Moi boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, unha visita especial a que temos hoxe aquí no Teatro Principal. Sí, 225 nenos, que eso é importante. Eu creo que as cidades son máis agradables e máis atractivas cando teñen moitos nenos na rúa, e esa é unha das cousas da que nos sentimos orgullosos en Pontevedra. Son o futuro, non? Bueno, alcalde, se falamos deste Nadal, de que xeito vai a vir vostede? Imagino que un poquinho máis especial, non? Con esa chegada de Xulia, coa pequena da familia. Claro, é o primeiro neto, a primeira neta, e polo tanto estamos toda a familia absolutamente encantados e ilusionados. Que lle pide o alcalde da cidade os Reis Magos e a Papá Noel neste ano? Non sei, que a cousa non vai a peor do que está, que xa... Eu creo que hai algunha xente ou moita xente que o está pasando mal, e eu quero que mellora a situación económica, non? Eso é o máis importante que podo pedir. O demais, que haxa saúde para todo o mundo, que é o máis importante. Bueno, como non podía ser outro xeito, imos falar con eles, cos auténticos protagonistas do Nadal, cos máis pequenos. Hola, Javi, como estás? Bien. Bueno, ti que lle vas a pedir? Contame, a Papá Noel e dos Reis Magos. Xa tes a carta lista? Media e os dos. Vas lle pedir unha cousa? Sí, el cara splash. E foches moi boa? Sí. Así que che vai a traer moitos regalos? Sí, slime. Slime. E ti foche moi boa para que che traia slime? Sí.
Así que carbón nada de nada, ¿verdad? No. Bueno, un cepillo de dientes de Frozen. Pedimoslle iso, un cepillo de dentes de Frozen. E nada máis. Algo. Un barco. Un barco. Un juguete camión. E outro xoguete. E ti foche moi bo para que che traia todo iso? He-Man. E a un He-Man. Un microscopio, dos espadas verdes láser y dos azules y dos rojas. Una espada de Yoda y un telescopio. Un bebé que viene en una peluquería. Un bebé que ten unha peluquería. Y un maillot para ballet y zapatillas nuevas. É que mellor que despedir esta reportaxe que dende este teatro principal con eles, cos villancicos e panxoliñas que ofrecen os nenos de educación infantil as Doroteas dende este espazo. Con eles quedamos moi bo Nadal e a continuar desfrutando. Quedan coas súas voces. Que maravilla, Tania, que lle canten aún así. E imos agora ata o Grove, que cantar non sei se cantarán, pero teñen un mercado de artesáns locais con un sinfín de ideas para agasallar este Nadal. Ali estivo o noso compañeiro Dani, que coñecendo seguro que aproveitou para mercar algunha cousiña. No Nadal temos moitos agasallos que mercar, pero moi poucas ideas. Aquí no Grove sobra a creatividade e sobra a orixinalidade, e tanto que ata se decidiron a montar un mercado de talento meco. Bueno, Anxo, creo que ti me podes axudar porque estou buscando agasallos para os meus compañeros de Canal Rías Baixas e me contaron que aquí no Grove tedes moito talento e me falaron de celebrities. Que nos pode ofrecer celebrities para agasallar neste Nadal? Pois dende camisetas, sudaderas, láminas, bolsas. Isto de agasallar calcetíns polo Nadal parece que é moi socorrido, pero claro, se falamos de uns calcetíns con Beyoncé, parece que o conto cambia, non? Hostias, hasta os poñería eu. Mira, Jenny, creo que ti me podes axudar porque teño que mercar agasallos para Silvana, para Tania e para Uxía. E creo que neste posto de xoiería ti tes a clave para quedar de maravilla con algunha delas, non? Eu penso que é bastante probable. Contanos como faz estas xoias, porque isto creo que ven de lonxe e xa ten unha longa tradición na túa familia, non? Sí, un pouco, sí, a verdad. Eu son a cuarta xeración de collareiras, que é moi típico nesta zona. Un emprego moi típico daqui do Grove, Moi típico do Grove. Miña tataraboa xa facía. Miña aboa tamén, miña nai heredouno, empecé a traballar con miña nai e, bueno, fomos remodelando o tema de cunchas e, aparte, a maiores, introducindo novos materiais como coiro, minerais, reciclando pausiños que veñen da praia. A verdade é que levo un anaco dando unha volta por aquí, por este mercado de talento meco, e teño un problema, porque non me dou decidido polo agasallo de Fernando. A ver se xa me pode botar unha man, porque vexo polo teu posto que tes moita artesanía, e eu creo que a Fernando vai lle gustar. Que me poderías ofrecer, Xan? Hombre, pois para Fernando poderías levar unha carteira, ou poderías levar un monedeiro, unha pulseira, un cinturón, ou un bolso. A ver ese bolso que me podes ofrecer. Nós facemos uns bolsos cos laterais en madeira e con coiro reciclado, que para Fernando sería un bo agasallo. Bueno, vexo por aí tamén que tes unhas plantas cunhas macetas un tanto singulares, non? Si, as macetas están feitas de cemento, de hormigón, e a verdade é que sería un bo agasallo estas navidades se un bo rapaz e as coida e as rega. Porque ten que regalas, porque senón mellor casi que lle levo o bolso, non? Eu diría, se non confías nel, mellor levarlle un bolso ou levarlle unha carteira.
Mira, Leti, quédame Fran, dende o Barbanza, por mercarlle algo. Ti que me podes ofrecer aquí para un home como a Fran? Pois, por exemplo, unha taciña de Grelo Power ou unha libreta, incluso algunha das outras tazas que hai, calquera lle podía encaixar. Son todos deseños teus, non? Sí, son deseños meus. E contanos un pouquiño cal é o motivo dos deseños, como os creas? Nada, fixen un máster de dirección de arte e un pouquiño así a miña pasión dende hai tempo, e está todo inspirado na terra en Galicia, pero buscando un pouquiño máis alá da retranca galega, un pouco os elementos que teñen identidade, e por aí vou sacando cousiñas novas. Bueno, pois eu xa sabía que isto de vir ao Grove mercar as compras do Nadal ia ser todo un éxito. Levo agasallos para todos vos, compañeiros, e incluso levo un agasallo para David, o noso cámara, que lle ven, que nin pintado. Moitas gracias, Dani, por acordarte de todo o equipo. Eu estou desexando ver que me mercaches, Eu tamén, a ver que me compraches a min. Bueno, pois os rapaces que estivemos grabando nos diferentes colexios da Condorna teñennos preparado unha panxoliña moi especial. Poñan atención porque non ten desperdicio o ben que interpretan. Con un sombreiro de palla, un galego a Belén foi, mentras adouraba o neno, comeu o sombreiro boi. Deixados pastores, deixados pasar, que van cantar o rei, a Jesús cantar. Deixados pastores, deixados pasar, que van cantar o rei, a Jesús no portal, con un sombreiro de paz. Un galego a Belén foi, mentres adoraba o neno, comeu o sombreiro boi. Deixados pastores, deixados pasar, que van cantar o rei, a Jesús no portal. Bo Nadal para todos vos tamén, rapaces. E agora, dende Canal Rías Baixas, queremos amosarlle todo o equipo humán que conforma esta canle, como éramos fai uns anos e como somos a día de hoxe. E tamén aproveitar para desexarlles Bo Nadal!
Estamos aquí, Nacho. María. María. ¿Por qué no comes eso? Muy buena, ¡Despedid! Está haciendo rojo y riéndote. En boa compañía nos queremos despedir hoxe, pero non sen antes agradecerlles a todos os que fixeron posible este programa e, como non, a todos vostedes por estar aí. Sin máis, despedimos este programa coa música de Guillermo Castro, desta volta con Toni Delgado. Que teñan moi boas festas e próspero ano novo. Esta la guitarrita me gusta a mí. Vale. Sabes que te quiero, yo no olvido tu nombre. Sabes que mi mente envive a tu lado. Siempre va a doler, no saber de ti es el poder del primer amor que ya se fue, difícil levantarnos. Y cuando tú solías sonreír y de mi mano siempre junto a mí, pero ahora no basta estar aquí, no me llega con mirarnos. Tus caricias no son para mí, solo muero por ti, me derrumbo al sentir. Y es que no hay manera de olvidarte, de rescatarme e intentar, pero no encuentro la verdad y entonces se pierdo ya. Me dejas así sin mi corazón, olvidas que fui, me dejas dolor, me quedan silencios donde era tu voz, la que susurraba que yo era tu amor. Me dejas así sin tu corazón, olvidas que fui, me dejas dolor, me quedan silencios donde era tu voz, la que susurraba que yo era tu amor. Siempre va a doler no saber de ti, es el poder del primer amor que ya se fue. Uy, difícil levantarnos. Y cuando tú solías sonreír y de mi mano siempre junto a mí, pero ahora ya no basta estar aquí, no me llega con mirarnos. Tú ya lo ves, sin tus besos no hay cordura, con tu cuerpo es mi locura la que ves. Si me faltas me muero de sed, te rogaré cada baile de locura, que si no siento más tu piel, yo ya no quiero sentir otra vez. Tus caricias no son para mí, solo muero por ti, me derrumbo al sentir. Y es que no hay manera de olvidarte, de rescatarme e intentar, pero me encuentro la verdad y entonces se pierdo ya. Me dejas así sin mi corazón, olvidas que fui, me dejas dolor, me quedan silencios donde era tu voz, la que susurraba que yo era tu amor. Me dejas así sin tu corazón, olvidas que fui, me dejas dolor, me quedan silencios donde era tu voz, la que susurraba que yo era tu amor. Me dejas así, donde era tu voz, la que susurraba que yo era tu amor. Me dejas así, donde era tu voz, La que susurraba que yo era tu amor. Programa patrocinado por Área Comercial O Piñeiro. Navidades para recordar. Prepara tu hogar para estas Navidades decorándolo en Área Comercial O Piñeiro. Porque ellos se lo merecen todo. Llena tu casa y jardín de ilusión y felicidad con detalles únicos que sorprenderán a toda la familia. Área Comercial O Piñeiro.
decoración y regalos originales para vivir momentos inolvidables. Área Comercial O Piñeiro. Navidades para recordar. Colaboran con este programa Cairo Milar Electrodomésticos en Cambados. Somos especialistas, asesoramoste na túa mellor compra. Restaurante Pizzería Italia. Traemos un cachiño de Italia e o noso bo facer para ti. Visítanos en Cambados. Calzados Frojan. Necesitas unha maleta de cabina que se axuste ás medidas precisas? En Frojan axudámosche a atopar a máis adecuada para a túa próxima escapada. Orza Náutica, boutique especializada en moda náutica con calidade, durabilidade, elegancia e deseño. Orza Náutica, en Cambados e Vilagarcía. O Casal, especialidade en albariño, pulpo a plancha e vieira braseada. Albariño Casal, un dos mellores albariños dende 1974.